toda unha vida pintando, dando cor e forma case que mecánicamente. Pero esta vez é diferente. Esta vez non son eu quen pinta, é o corazón. Hai cores que son puro sentimento. Selección Galega, Selección de Uruguai. 29 de decembro ás 21 horas no Multiusos de San Lázaro. No Ribeiro hai mans que souberon unir a tradición e a modernidade. Ribeiro con denominación de orixe. Un gran viño. Está claro. Selección Galega, Selección de Uruguai. CaixaNova, patrocinador oficial da Selección Galega de Fútbol. Pero bota. Descubre un poder de atracción nunca visto. O poder do imán antigraxa. Novo Fairy Espuma Activa. A súa espuma acaba coa graxa máis difícil. Con 8 veces máis poder que a un